Ola, que tal? Vamos con outra película en galego das que fixemos aquí en Vigo para todos vós, neste caso para Amazon Prime. Ferrari, tédela aquí arriba, aí está. Bastante boa película, a verdade. Divertime, paseino ben. Feita en Iberolusa para Amazon Prime, co equipo de produción propio, Paula, Jessica, Paula. A traducción é de Luis Alaje, a dirección e o axuste un servidor. Polo demais, así o reparto, grandes rasgos, Adam Driver, que era Enzo Ferrari, Andrés Bellas, estaba tamén Penélope Cruz, que era Laura Ferrari, Natalia Dance, é a segunda vez que a fai xa, comigo, en dúas pelis. Despois estaba Alfonso de Portago, que era Dani Lema, Gabriele Leone facendo de Alfonso de Portago, Dani Lema, e despois estaban, pois, Dani Rey, Javier López, Lucía Cota, un servidor, Paco Barreiro, Ana Maciñeiras, Aarón Losada, Hugo Torres, Xacobe Barxa, San Escalera facendo do rei Hussein, mi madriña querida. Tamara Pérez, Antonio Giganto, Juan Miranda, Monti Castiñeiras, Juan Francereijo facendo de Cosetti, Alfonso Agra, Roberto Reboiro, Nacho Castaño, Tere Santamaría, que máis podo decir? Recordade, Ferrari en Amazon Prime en galego. Dádelle o botón do galego. Cambiade a configuración e así, cada vez que haxe algunha película ou serie que fagamos nós, podedes disfrutar das nosas voces nas diferentes plataformas. De acordo? Dádelle o botón do galego. Vémonos no seguinte xor con outra cousiña en galego. Abur.